Sabedes que na medida que nos resulta posible traballamos sempre co obxectivo de facilitar directos que non se adoitan a ver en Santiago ou en Galicia. E este ano, exceptuando as bandas galegas, todas as bandas que veñen ao festival son primeiras actuacións na nosa comunidade. O festival continuará este ano tamén con actividades paralelas, ademais das habituais all-nighters ou as pinchadas despois de cada concierto aquí na Sala Riquela, onde moitas veces podemos compartir cos músicos charlas, comentarios, ábrense ao público que ven á sala, moitas veces pode atopalos aquí, charlar con eles, ampliar información. E tenemos unha exposición de DJ Sangma, DJ Compostelán, que nos vai a presentar Sangmasville, rarezas e misceláneas de DJ Sangma. Temos tamén un ciclo de, un miniciclo de charlas con Alfonso Espiño e outra data con Toni Castarnado, Alfonso Cardenal e Fernando Navarro, ¿no?, que xuntos abordarán a evolución dos xéneros soul e rockabilly dende os anos 50 ata o resurgir actual. No tocando os prezos, volvense a manter os prezos anteriores edicións. Para os tres concertos na Capitol, 20 euros máis gastos en anticipada, 24 euros en taquilla. Temos un abono só en setembro válido para os tres concertos na Sala Capitol de 40 euros máis gastos e 48 euros a partir do 1 de outubro, que segue sendo un precio moi, moi asequible. Os concertos, como vos decía, de proximidade no Riquel e no Flamingo serán de acceso libre a completar a forma. A nosa aposta pola cultura se a coñecede, somos uns locos de poder patrocinar e poder colaborar con actividades culturais, en esta en concreto tamén porque trae a posibilidade de pues, disfrutar de artistas que nunca estiveran, ¿no? Compartindo este con músicos galegos, que tamén é moi importante a aposta deste festival por bandas galegas para poder tamén darlle un altavoz, compartir cartel con grandes artistas internacionais.